Bos días a todas e todos. Son Diego e son o director da Compañía de Ópera Universión. Somos de 17 nenos e nenas de sexto curso de educación primaria. E hoxe estamos aquí, no Pazo da Cultura, para presentarvos algo moi especial, a nosa propia ópera, que se titula Que é ser feliz? Loba realízase no noso centro nos cursos quinto e sexto de educación primaria. Cando nos comenzamos este proxecto, non tiñamos nin idea de todo o que nos esperaba. Pensábamos que facer unha ópera era só cantar e actuar, pero pronto descubrimos que había moito máis detrás. Tivemos que crear unha historia, compoñer música, deseñar decorados e vestiario, escribir textos, preparar luces, organizar a produción, ensaiar, comunicar, fixémolo todo nós. Cada un de nós ten un papel distinto na compañía, e todos os papéis son igual de importantes. Sen deseño non hai escenario, sen libreto non hai historia, sen dirección non hai orden, e sen compañerismo non hai nada. Traballamos con un verdadeiro equipo, tomando decisións, debatendo ideas e, sobre todo, escoitándonos uns aos outros. A nosa ópera xira alrededor dunha pregunta que parece sinxela, pero non é. Que é ser feliz? Cada persoa pode ter unha resposta diferente. E nós quixemos explorar iso a través dos personaxes, das emocións e as situacións que veredes hoxe aquí. Fixemos esta ópera coa nosa imaginación, coa nosa creatividade e tamén coa nosa forma de ver o mundo. E queremos que, mentre a vexades, tamén vos fagades a pregunta: que é para vos a felicidade? Así que agora deixamos ca nosa historia. Esperemos que a gocedes, que a sintades, que pensedes e, sobre todo, que soñedes que nós. Moitas grazas e que comece a ópera. Que é ser feliz?
A 5:30. Sinto para a tardanza. Estaba facendo os deberes de biología. Fixeche de los... Que deberes? Había deberes? Non os fixen. Eu tampouco. Non vos acordades de nada. Última vez que vos lo paso. Iso me apetece. Mellor a copa. Pois unha señor de comba e outro de pelota. Vale, vale. Outro día fun a surf. Ah, vale, vale. Gustache o meu colar novo? Podo ir contándoche de surf? Gustache sí ou non? Sí, está che contar que outro día fun a surf e caíme da tabla. Gustache o meu reloxo novo? Podes deixarme falar? Gustache sí ou non? Serei paciente e comprensivo, pero non entendo o motivo por unha persoa tan materialista pode ser tan amiga miña. Será porque sin celos dar riqueza
Ao final fixeches os deberes de bioloxía. Sí, moitas grazas, amiga. Temos que poñernos as pilas. É verdade, porque senón... Aquela nena que está soa non era amiga de Lucas. Sí. Por certo, onde está Lucas? Non sei onde estará. Está a súa casa facendo os deberes. Non creo. É moi raro, sempre están xuntos. Pois a ver se vemos e preguntamos, ver. ¿Sí? No. Vale. Chicas, tengo que marchar. Vale, no te preocupes. Chao. Chao. Viches o vídeo que colgou onte en TikTok Dani? Sí, vaya tela. Non entendo como pode ter un vídeo con tantos likes, no que o único que fai é perder as súas cousas. Terá tantos amigos on só que non por as súas cousas. Pois non sei, pero sempre está falando das cousas superficiais, nunca dos seus amigos. Pois si é así, que pena, porque a felicidade non se mide polas cousas que temos. Hola. Hola, Lucas. Onte te viña enfadado. Que che pasou? Non quero falar do tema. E iso? Contanos o que che pasou. Non quero contalo. Veña, somos as túas amigas, contanos. Pois mirade, que Carlota é moi faladora, é moi resumida, tamén materialista. Que podo facer? Xa levo máis dun mes. Que podo facer? Pero non era tua amiga. Igual non é consciente do que fixo. Pois falando do tema, igual que influencer do vídeo, non soporto a xente así. Non me parece normal. Vou namorar, vaise cagar. Presumida, la chapín, a rechucu que nunca ten. Home, a presumir ao povo. Moito falar do que tes, pero ben só aquí estás. Pois a verdade é que non sei o que me faz. Estou facendo algo mal? Va, non vou perder o meu tempo con persoas como a ti. Marcho. Xas tú canso que só pensa nas súas cousas. Eu creo que deberíamos falar con ela. Parecía triste. Bueno, chicos, non me sabía tan tanto. Pois non idea. O que te perdí. E logo, que pasou? Mira, Carlos, Lucas está falando, lo que salió da tesura, vai dar un infarto. Eu quero nada, o que fai está fatal, isso não é que controla, Lucas está mal. Eu mesmo
Hola, Carlos. Hola, por que te facendo esta? Sinto, non sabía que poñer. Será que non durmo no armario. Va, deixemos a roupa. Xogamos a algo. Ao Google. Guau, ao fútbol, que rollo. Non te gusta o fútbol? Non me gusta o fútbol porque é un deporte moi agresivo. Sé, o mellor deporte do mundo. Que tal se xogamos ao vólei? Vale. Imos xogar que tamén pasa boa. Home, Elena, que tal estades? Ben, xogando vólei. Non me apetece moito. Que raro. Estás ben? Que tal che vai con Carlota? Non moi ben. Al final non o arrexastes. Non, é que non sei como falar con ela. Pois non te digas nada a esa pesada. Sí, claro, así no se solucionan los problemas. Parece que Lucas quiere solucionarlo, así que no te metas. Vale, vale. Anda, menor, eu con roupa. Xa veo esta pesada. Pero ti que tes en contra de él? Perdón, Sofía, non a coñeces, non te fixo nada. Vale, vale, logo non me chameres. Vamos xogar. Chicas, vou falar da cofa. Ao final é a miña amiga. E teño moita pena por estar enfadada. Sí, claro, para iso estamos. Vale, Hola, Carlota, como estás? A verdade é que non estou moi ben. Lucas enfadouse comigo e non sei por qué. Lucas contounos que se está cansosa cada vez que fala, que só por das súas cousas. Te che quero contar que podes ter moitas cousas, pero és feliz. A verdade é que non. Ao final, as cousas materiais non che dan a felicidade. Se non tes amigos, non podes ser feliz. Pois tedes razón. Vou xunto a Lucas. Quero solucionalo. Que hai que tiver? Hola, Lucas. Os teus amigos contaronme que xa que vez que te dicirte algo. Só falo de miñas cousas e non che fago caso. O sinto, sen a tua amizade non son feliz. Gracias por falar comigo. Vas a aceptar. Sinto o que fixe no outro día. Poderos perdoarme? Pois, supoño. O solucionache. Sí, estamos moi felices. Podes ter moitas cousas e por iso comprendimos que non podes ser feliz se non coidas aos amigos. Podes ter moitas cousas e por iso comprendimos que non podes ser feliz se non coidas aos amigos. Soledad importancia ao materialismo, pero nunca se enfadouse e quereise un amigo. Podes ter moitas cousas e por iso comprendimos que non podes ser feliz se non coidas aos amigos. Podes ter moitas cousas e por iso comprendimos que non podes ser feliz
Esperamos que disfrutaron desta obra. Agora, vou dar as grazas no nome da compañía ás nosas profesoras Iria e Vanessa por ensinarnos como ser unha compañía, aos traballadores do Pazo por ensinarnos como funciona todo, ao noso profesor Josi por axudarnos e darnos tantas ideas e tamén prestarnos a súa furgoneta para transportar o material do cole ao Pazo, a Alicia Mallobre por facernos as camisetas máis xeitosas que podíamos ter. Agora os vou a presentar a toda a compañía. Músicos: Chloe del Río Couce, Isaac Aristes Valencia Carranza, Relacións Públicas e Documentalistas, Gael Romal de Pita, Iago Gris Brañas, Caracterización: Uxía Rei Montero, Ariadna Leticia Villanueva Vega, escritora: Ariadna Leticia Villanueva Vega, escenografía: Jairo Pena García, Daniela Boza Castrillón, intérpretes: Charles Michael Grandal Young, Mateo San Juan Caneiro, Vera Bellón Galloso, Adriana Muñoz López, Valeria Piñón Pita, iluminación e son: Manuel Montero Cabeiro, Alejandro Doce Martínez, e por último, pero non menos importante, Rexiduría: Julia San de Pena. Agora vamos a enseñarnos un vídeo de todo o proceso para nós de logo.
E eu son Iago Goliz Brañas. E xuntos somos Relacións Públicas e Documentalista. E os vamos a documentar todo o traballo que fixeron nas entrevistas con diferentes tipos de profesións. Eu son Julia Santepena. Eu son Liberos Castro. Colaborades moi xuntos? Sí, xa éramos amigos antes, así que non nos ha costado colaborar xuntos. É difícil para vos ter que estar atendendo a todas as profesións? Por que? Sí, é difícil, sobre todo nos momentos onde máis hai que traballar, é moi difícil estar en un sitio a la vez, e facer, además, que tengo as áreas pendentes, é moi difícil. Chao. Adiós. Hola, eu son Nadia Francisco. Canto tardachedes en escribir o libreto? Eu creo que tardamos bastante tempo, e que tardamos alrededor de 2 meses. Cal foi o acto que máis vos costou no libreto? Hubo 2 actos que nos costaron moito, que son o 2 ou 3. Eu son María Ramírez López e interpreto a Rosalía. Eu son María Piñón Pita e interpreto a Sofía. Eu son Berarina Llosa e interpreto a Nadia. Eu son Matos San Fontaneiro e interpreto a Lucas. Eu son Chaves Maquillo Narlallón e interpreto a Carlos. Foi a parte do libreto que máis vos costou aprender. Foi a última parte porque é a que máis diálogo. Como colaboraches cos escritores e músicos? Cos músicos foron os que compuxeron as cancións para os intérpretes e cos escritores fixemos o grupo. Cal foi a parte que máis vos gustou? A nosa parte favorita foi a última parte porque solucionamos os problemas. Como vos quedachedes cando vos elixeron para intérpretes sabendo que tiñades que cantar? Eu, a miña amiga Valeria, ao principio non queríamos ser intérpretes, pero logo a nosa profesora Vanessa pedimos un favor a compañías a que vamos ser intérpretes e agora estamos moi contentos. E non fixo tanto. A mí non de cantar non foi para tanto. O peor foi cando me di conta de que a ópera era galega. Eu sou Rosar Arices Valencia Canales e toco o saxo, o xilófono e os tambores. Eu son Claudia Río Couce e toco o piano. Cal foi a peza máis difícil de compoñer? As pezas máis difíciles de compoñer foron a canción conxunta e a canción final. Vos é fácil tocar a música ao mesmo tempo que os intérpretes cantan? Por que? Sí, porque eu toco a melodía e o meu compañeiro o acompañamento. Entón, os intérpretes ya se de nós. Hola, eu sou Nadia Francisco. Eu sou Uxía de Monteo. Como fixeches os peiteados? Os peiteados os fixemos por as súas características dos intérpretes, tendo en conta o intérprete. Como escolliches a roupa? A roupa escollimos tendo en conta a opinión dos intérpretes. Eu son Jairo Pena García e eu son Nadia García. Como facedes para cambiar as cousas entre acto e acción? Memorizamos os cambios e tamén temos un papel que nos dice a donde mover as cousas. Con que material fixeches o decorado? Pois fixemos o decorado con cartón, pintura, spray e pinturas. Eu son Manuel Montero Cabeiro. Eu son Andrés García. Foi difícil aprender os códigos de iluminación? Non é difícil, xa que cando lle pillas o truco é fácil. Como fixeches os focos? Fixemos os focos seguindo as instruccións e usando moitos materiais reciclados.